Todas son mulleres cheas de forza, da forza que non lles puido roubar a enfermidade e da forza que agora lles aporta o remo. Ninguna delas nunca na vida colleu un bote, se montou nun bote a remar, por decirlo así. O barco vai progresando, cada vez van sentíndose máis cómodas coa remada, máis en grupo. Despois da operación, sabes, o brazo queda resentido, queda mal, non ten a mobilidade perfecta. É un movimento que nos fai moito ben o brazo. Beneficio físico, facer deporte, o mar, indudablemente, estar en contacto ca naturaleza. Embarcáronse na aventura de vivir e vogar converteuse para elas na mellor ferramenta de recuperación física e emocional. É o que comentan elas, están aquí a remar, non poden pensar en que van facer de comer, nin se lle doi o brazo, a perna ou a cabeza, o que sesa. Implícanse moitísimo. A veces que chegas e sabas así un pouquiño pos lados, porque dis, veño nas últimas, o virte arriba, no? Decir, oh, podo. E pa máis con xente tan maravillosa, tan agradable, é único. Os xoves e os domingos, en grupo. É un reto porque hai que vencer as cuestións personales, a superación. O que nos une a que fai que estemos aquí todas as semanas é porque faga mal tempo, faga boe, porque a enerxía que se forma no grupo, non sabemos quen é afectada, quen non. Estamos aí todas, esa rede de mulleres, o que se forma aí no equipo, esa enerxía é moi positivo. En setembro afrontarán un novo desafío, unha ruta marítima xacobea, porén sempre na onda. Remando xuntas e na mesma dirección, non hai reto deportivo nin vital que se lle resista.